Hai que traballar desde a conciencia de que o galego é a lingua nacional de Galicia. Ou polo menos así o defendemos desde hai moitos anos, uns séculos, moita xente. E entón, esta idea de que o galego é a lingua nacional e, ademais, é unha lingua universal a través do portugués, para mí é vital. Para mí creo que hai un perigo, e iso non me impide utilizar o galego como portugués sempre que podo, un perigo de que se aplique a Galicia a norma aplicada polo Estado portugués no norte de Portugal. E, por tanto, o galego é igual que o portugués, pero diferente. É diferente, tamén o brasileiro é diferente, e supoño que o mozambicano e o angolano é diferente. Para mí esta cuestión é crucial, porque se non facemos isto, se non procuramos levar o conxunto da sociedade, hai o perigo de que perdamos a batalla. Do ponto de vista interno, para min é simple, a receita é simple, practíqueno e xa está. Cualquier retórica é en si mesmo negadora da posibilidade. Negadora da posibilidade. Pregar que é posible e non mostrar que é posible mostra unha insuficiencia realmente desalentadora para os colectivos. Practíquese, fágase. Non digo en termos individuais onde todos estamos salvos, si en termos colectivos. Fágase, insístase e despois poderemos analizar os seus beneficios. Para mí iso é fundamental. E o que eu teño descrito máis de unha vez como cabeza de ponte, e con isto concluo, para non mazar as persoas, de maneira rapidísima. Manecas Costa chegou aquí por primeira vez no 2000 e despois no 2003. A ausencia de vertebración cultural, de industria cultural, facía que Manecas Costa cada vez que viña parecía que era a primeira vez que viña, e xa viña como músico africano do ano. 2. O fenómeno de Cesárea Évora como música coñecida en Europa foi a través da industria parisina, da industria francesa, da industria cultural francesa. Nós non temos hoxe recursos, incluso desde a propia Galicia, e poden incursionarse, e hai na sala traballadoras e persoas empresarias que moi ben poderían desenvolver esos proxectos se tiveren mínima axuda. Nós non temos hoxe recursos de poder promocionar a cuantidade de autores da África de lingua portuguesa na Europa, ou no caso brasileiro, non poderíamos nós destinar os nosos esforzos, os que tivermos, a enerxía dun país a definir, como foi dito por Camilo, unha potencia emerxente como Brasil, da cual nós nos podemos beneficiar, ser o anán que está sobre os ombros do xigante, e axudar a ese xigante tamén a difundir a distribuición das súas producións na propia Europa. Y sí, la soberanía alimentaria tiene dos ejes. Uno es de la soberanía propia ciudadana de los pueblos. No es autosuficiencia, no es autarquía. Es la capacidad de definir lo que comemos, quién lo produce, cómo se produce, dónde se produce. Y hoy eso no existe. Y hoy la gran distribución es uno de nuestros principales enemigos como agricultores, como campesinos. Ellos y de los consumidores y consumidoras. Ellos están definiendo lo que comemos, nuestra salud, nuestra economía. Están metendo nos produtos cancerígenos, as transnacionais, dende a Coca-Cola hasta todos os produtos que mercamos no súper. E disso non hai controles porque están feitos por eles, nada máis. Penso que hai que exixir, sobre todo, as institucións locais que boten ou volvan a súa ollada cara aos mercados. Os mercados de abastos son algo que aínda non desapareceu no noso país e é algo que temos que defender e reivindicar como un lugar de encontro para a acción política individual de alimentarnos. Como labregas e labregos, se neste momento non nos facemos insumisas e insumisos ás normas todas que temos en riba de nós para, supostamente, lanzar á sociedade alimentos, desaparecemos. En pouquísimos anos desaparecemos. Neste país estou falando. El desmantelar el poder político de las transnacionales es un deber principal. As regulacións non están feitas desde o punto de vista da promoción do campesiñado, sino que están feitas desde o punto de vista do exterminio do campesiñado. E leva 50 anos neste país ocurrindo. No estamos defendiendo ni una política de partidos políticos, ni de una política de construcción vertical, sino del mantenimiento de una perspectiva social, de una perspectiva horizontal. Y la acumulación de fuerzas es la acumulación de luchas. Yo sí veo
que cada vez hay más luchas locales y que nos falta lo que es las alianzas más concretas entre los movimientos concretos. Ou nos sumamos todos e todas, e cando facemos movilizacións de calquera tipo e presión ciudadana, estamos todos e todas aí, ou senón efectivamente aquí estamos facendo reflexións sin máis. Cabe la posibilidad de que en mí sea creciente más el ver la realidad mundial como planeta que no como ciudadanías concretas. Somos un crisol de posibilidades muy múltiples en las cuales el reivindicar que lo mío es lo mejor, creo que también Camilo José Cela también lo decía, es ser pueblerino. Hay cosas mejores y hay cosas peores en todas partes. Esto es cuestión de valoración en tanto en cuanto uno se considere ser plural. Nós estamos aqui, vivendo aqui, temos o nosso direito, estamos vivendo aqui, queremos nos juntar com a nossa família, trazer a nossa família, que são a nossa família, nossos filhos, para viver com eles, não nos dão a possibilidade. Eso es una condición de falta de libertad, de falta de seguridad, que depende de unas estructuras políticas, de unas estructuras sociales que expulsan a la gente de los países de origen. Bien sea para buscarse la vida y salvar su familia de la marginalidad absoluta, o bien sea para liberar su cerebro, sus emociones, su espíritu y tratar de investigar y hablar con libertad y con seguridad y con tranquilidad temas que obedecen a la realidad de un país.